agradecer tamén o convite. Antes de falar un pouco da experiencia que estamos tendo en Froxán, como é moi breve tamén, permito mellor facer dous apuntamentos previos, non? Un é que realmente isto das comunidades enerxéticas, dicíamos, estamos dicindo que é algo novo, non é nada novo. E de feito eu supoño que será algunha que non será só da nosa terra, senón de moitas outras que cando nos anos 50 ou 40 ou máis ou menos nesa altura comezou a chegar a luz a moitas aldeas, foi a través de comunidades enerxéticas. Eran veciñas e veciños que, pois, cun muiño ou con algo novo metían unha dinamo, e foi así como en moitas aldeas de Lousame, que onde veño eu, sei que tamén noutros sitios, foi así que chegou a primeira electricidade ás casas, non? E foi dunha forma autoxestionaria, ás veces nalgúna comunidade había pois, alguén que entendía algo de mecánica, foi o caso, por exemplo, dunha aldea que linda con Froxán, Vilar de Reconco, pois nos anos 50, un veciño que sabía algo de mecánica, os veciños todos puxeron algo de diñeiro, compraron unha dinamo e foi así como chegou a luz pois, a Vilar de Reconco e sei que tamén foi así en moitos outros lados, non? Entón, cando falamos de comunidades enerxéticas, isto é algo que levamos facendo aquí moito tempo e ata que depois nos anos 70, 80, pois veu Fenosa, comprou esos dereitos, botou e fixo que chegáramos onde estamos agora, esa crise enerxética, non? Entón, iso só para levarnos a esa parte da memoria de que as comunidades enerxéticas é algo que levamos facendo moito tempo. Depois outra reflexión sobre algo do que seguramente vamos falar hoxe bastante, que é o problema xurídico, non? E aí, iso tamén ten que ver un pouco con esta historia, que é que falamos de comunidades de montes veciñais, cando realmente deberíamos falar máis e deberíamos enfatizar máis as comunidades veciñais, porque antes da usurpación das terras comunitarias nos anos 30 e 40, o que había e o que houve durante non centos, senón millares de anos, foi comunidades veciñais, onde autoxestionaban e autogobernaban de forma comunitaria, certo, uns territorios que eran comunitarios, pero tamén infraestructura, como podían ser fornos, medios de produción, como podía ser parte do gado, mellor o boi, ou, en fin, en algún sitio salinas incluso, autoxestionábanse os coidados, autoxestionábanse as axudas mutuas, autoxestionábanse os sistemas de rego, autoxestionábanse os sistemas de resolución de conflitos, non? Os famosos consellos abertos. Entón, cando chega a usurpación desas terras comunitarias nos anos 40, quítase unha parte fundamental dese sistema de gobernanza comunitaria e cando se recupera a partir dos anos 70 créanse as comunidades de montes veciñais. Entón son comunidades para xestionar unha parte deso que antes era un todo, unha comunidade veciñal integral, e pois aparecen comisións de festas por un lado, comunidades de traídas de auga por outro, e agora, anos despois, estamos a voltas cas comunidades enerxéticas e como integrar unha figura que outra vez nos ven imposta desde fora, desde o punto de vista xurídico, o que é unha realidade que é difícil, digamos, de capturar, non? Nesas leis que fan desde lonxe pensando noutras cousas. Entón, só como reflexión previa. Dito iso, ora contar un pouco o caso en marcha, que non está aínda consumado, de Froxán. Levábamos tempo, dicir que Froxán é unha pequena aldea en Lousame, se non vos situades entre Noia, Rianxo, Brión-Rois, en Froxán é unha aldea que ten 6 casas. Somos 6 casas comuneiras. Fai ano e pico, xa levábamos tempo a voltas co tema da enerxía, non? Incluso con fantasías de volver ao método antigo, aproveitar o mellor o caudal hidráulico, en fin, moitas ideas que ainda están aí. Entón levouse a un par de asambleas da comunidade a idea de facer unha comunidade enerxética. Daquela realmente, aínda sin ser conscientes dos problemas xurídicos que realmente estaba habendo. Cando se levou a asamblea non éramos aínda conscientes dese asunto. Dixen, somos 6 casas, máis ou menos metade da comunidade estaba a favor e outra metade sonaba a chino, e digamos que non quería saber nada do asunto. A idea era inicial poñer os paneis nun anaquiño pequeno que hai pegado á aldea, que de feito era a antiga eira de Mallar, outra infraestructura comunitaria, non? Que non era só o monte, e poñelo aí,
entón iba a ser en terreno comunitario e, digamos, os gastos iban ser asumidos pola comunidade e o reparto iba a ser igualitario entre as 5, entón 5, agora 6 casas comuneiras. Non foi posible chegar a ese acordo porque estábamos máis ou menos metade, entón buscouse unha alternativa. E desde desde 2019, en Froxán temos unha fundación, chamase Fundación Montescola, e traballamos sobre todo voluntariado ambiental, defensa ambiental, cuestións xurídicas, e está basicamente integrada por persoas da comunidade, a fundación, o padroado da fundación, digamos. Entón, vimos que era a maneira fácil de poder seguir adiante co proxecto, unha vez que a opción preferida pois non puido levarse a cabo. Entón, comezamos os trámites, unha das empresas que está un pouco facilitando a parte técnica, e optamos por reducir a potencia, en principio iba a ser máis, e ao final optamos por 8 kilovatios, e vai ser, digamos, para beneficiar esas 3 casas. 8 tamén para empezar, para ver que tal nos vai, e que a posibilidade de despois ampliar. Entón, quen vai ser a titular da instalación é a Fundación Montescola, e tamén quen solicitou a axuda, que están, xa falaremos despois, están pendentes de resolver e demais. A vantaxe que tivo facelo, que tampouco éramos conscientes desa vantaxe, a vantaxe de facelo como fundación, é que a porcentaxe de financiación pública era maior do que a hipótese de ser como comunidade de montes, que ao final non existía, pero que digamos que ao ser unha entidade sen ánimo de lucro, pois sí que había unha porcentaxe de financiación maior. E agora mesmo estamos na parte de ter os permisos para empezar, e contamos que no verán estexa funcionando. Ainda así, na comunidade mantivos informada, comunidade de montes, mantivos informada de como están indo os trámites, e a idea é que estexa aberto a que no futuro pois se pode, se hai máis xente que se convenza de que o mellor é unha cousa positiva, se poida ampliar, en fin, é que o mellor unha aldea como a nosa, somos 6 casas, pois que poida ser máis ou menos autosuficiente en termos de enerxía eléctrica, porque de leña pois xa somos, non? E de feito, pois un pouco para tirar por ese fío, na nosa aldea, por exemplo, a maior parte das casas teñen cociñas calefactoras, ao que a auga quente, que moitas veces é unha parte moi grande da factura da luz, pois ven dai, non? Tamén por eso é reivindicar pois esa parte tamén de comunidade enerxética das comunidades de montes. E creo que non me vou enrollar nada máis, non sei se era para falar moito máis, somos moitos a falar, entón mellor ir, vale, ata aí. Graciñas a Joan.